Me cago no demo de Anllóns, capítulo 10. A verdade é que o mozo de Begoña se desenvolveu con soltura diante da fechadura daquela porta bella. Entramos, vimos o desastre, que a parella lles pareceu espantoso e a min normal. O mozo de Bego baixou a rescatar a Lois e nós puxémonos ao tema. Onde o metemos? Pregunteille. En algo pequeno, que non hai escaleiras, dixo. Demos unha volta por todo o piso. Víase que era xente humilde. Doume pena collerlles algo, así que decidín que o trasno estaría estupendamente na bolsa da compra que levaba no bolso. Non tiña nin idea do grande que podía ser, pero se cabía na cadeira de brazos, na bolsa tamén. A min, se fose trasno, non me resultaría atractiva, dixo Bego referíndose á bolsa. Mirei na mal, aínda que en algo tiña razón. A neveira facíalle gracia pola luz que saía de dentro. Pero algo poderíamos facer. Riu o demo. Apaga as luces, mandeille. A ver se funciona. Busquei no bolso o móvil e agradecín os 2,45 € máis impostos indirectos que me custara aquela aplicación que convertía a luz do teléfono en rosa discoteca. Tira cara por aí, dixenlle a Begoña dándolle unha das asas. Metín o iPhone dentro ca luz prendida e a música posta. Comezou pola letra A, ABBA. Teño que admitir que me daba un pouco de arrepíos cando sentía os ha preto e a bolsa se movía. Begoña mantivo o tipo ata que notou que algo tiraba da bolsa e o borde se doblou cara afora como se alguén pequeno o estivese collendo para ver o que había dentro. A min inspiroume ternura. Río o demo. Baixámolo un pouco? Pregunteille a Begoña. Díxome que sí ca cabeza. Baixámolo un pouco e a dobra baixou un pouco máis. De súpeto decateime. O conxuro! Berrei. Ha! Berrou Demo e soltou a dobra. Polo menos lembraxeste antes de que chegase ao teléfono, dixo Bego. Deus, xa case o tiñamos, lamentei. Riu o Demo. A ver, céntrate, estamos nunha casa allea, pensa rápido o conxuro do carallo e acabemos dunha vez, rifou Bego. Delle a bolsa, apagou o teléfono e púxose a controlar que non viñase ninguén. Bolsa máxica, carrexa a compra, carrexa o demo, vai a compra, leva o demo. Non é moita cousa, pero igual para un apuro serve, dixen. Bego puxo cara de que non sabía e que apurase. Escribino no borde da bolsa por dentro. Volvemos poñer o iPhone dentro ca luz rosa discoteca e o ring ring, why don't you give me a call de ABBA e agarramos a altura estimada de polo xeonllo. O demo tardou, Bego impacientábase. Apareceu cando a canción chegaba ao final e o ring ring era máis insistente. Bego puxeralle máis volume e a dobra baixou case a carón e o teléfono de súpeto flotou. Pecha, pecha, apuraba Bego. Non lembro o conxuro, berrei nerviosa. Pois a min non me preguntes que non mo dixeches, respondiu enfadada. Como era, desesperaba. E o móvil achegábase perigosamente ao borde da bolsa. Vai a compra, leva o demo, berrei por fin. Quitei a asa da man a Bego e atei a bolsa co iPhone dentro. Bego abriu a porta e corremos escaleiras abaixo. Na rúa seguimos correndo sen rumbo, eléctricas pola bolsa que levábamos, nerviosos pola invasión da casa dunha familia decente, histéricas de todo. Para, por que corremos? Preguntou Bego esgotada. Ai, non sei, filla, respondín sen alento. Imos tomar algo. Unha vez tranquila, abrín a bolsa. Sí, igual non foi moi inteligente facelo en público no medio dunha cafetería, pero afortunadamente non pasou nada. Gardei o teléfono e dobrei a bolsa co conxuro e o demo dentro. Era unha sensación extraña ter un espírito máxico atrapado na nada. Bego chamou ao mozo para dicirlle que todo saíra según o previsto. El debeulle dicir que, vale, sen darlle demasiada importancia porque puxo cara de desgusto. Ao pouco, el volviu a chamar. Notase que o pensou mellor e veu a recoller moi manso. Eu volvi para a casa sen decatarme de que deixara o coche aparcado preto da casa dos vellos e que había xornalistas diante da porta esperando a que aparecese. Fóiseme a confianza cando vin unhas luces vermellas que viñan cara a min. É esa! Berraba do primeiro. Nese momento, decateime de que o meu disfraz non era tan bo, que a peruca que mercara por 4 € non daba o pego, e que a verdadeira bruxa de toda a historia era, sen dúbida, a do primeiro. Ademais, que coño facían
que demostra que esta historia do trasno é unha montaxe. Espetou unha moza resabida mentras me plantaba un micrófono vermello no futiño. Diana, Diana, crees que hai un complot contra ti? Preguntou outro deslumbrándome cunha luz cegadora. Diana, Diana, que pasa? Tes a palabra dunha exclusiva? Cheguei ao portal. Claro, aquí só se fala a golpe de talonario. Entrei. Que nin os vellos que o demo marchou, berrou outro. Claro, que van dicir agora se era unha montaxe? Exclamou a do primeiro. Metíme no ascensor, dei o 8 e respirei con alivio ao entrar na casa. Tirei o bolso onde caiu e prendín a televisión. É que non había maneira de facer algo ben. Resulta que o matrimonio Recolleneveiras era unha parella de farsantes. Antes por montar unha recua de efectos especiais para inventar un trasno, agora por non ter os efectos especiais. Eu pasara de ser a lurpia que inventara o conxuro a ser a cómplice montaxista. E o experto Igor pasara a ser un adiviño, porque eu xa anticipara, esta clase de efectos non aparecen así como así, son algo extraordinario. Dixo. Doume pena non telo grabado para lembrarlle que él dixera que non facía esa clase de traballos, que lle insistiran, pero que tiña moita ética profesional desa. O programa especial durou até as 2 da madrugada. Aos velliños non lles fixen un gran favor respecto da opinión pública, pero polo menos libereilles a casa dun demo rebelde. Así que respirei tranquila e dormín. Ao día seguinte chegou a calma despois da tormenta. Nos programas xa non se falaba do tema, o recordatorio de pasada cun chiste retranqueiro. E despois dunha semana, nin o tal Igor saía nas tertulias máis rebellidas. Onde meteche o demo? Preguntoume con exixencia o profesor Igor Casas de Andrade. A culpa era miña por abrirlle a porta, que ben vin que era el. Pois que quere que lle diga? Vai a preguntar á televisión que isto non é unha consulta. E pechei a porta. Había que amolarse. O vello tachoume de farsante, de bruxa, de meiga mala, de menciñeira, de farsante outra vez, e viñame con exixencias á miña casa. Temos que quedar para que me contes como foi a cousa, que non me fío moito da versión oficial. Escribiu Lois na mensaxe do Facebook. Quedamos aquela mesma tarde, non tiña máis que facer. Levaba no bolso a xaula co trasno para ensinarlle por se lle interesaba para os seus estudos, pero case nin me dou tempo a contarlle. Que? Onde o agachaches ao final? Preguntou, non co aire curioso dun cómplice, quizáis. Nada, nun cacharro que tiñan os vellos por ali. Mentín. Mentir dábaseme ben, facía a miúdo, era máis, cobraba moito por saber facelo como o facía. El crioume. Pero non lle deixarías ali? Preguntou nervioso. Sí? Dixen finxindo que non lle vía o mal en deixalo ali. Era un cacharro destes de Sargadelos, tampouco tivemos tanto tempo para pensalo, escoitamos xente na porta e tan pronto vimos que marcharan, botamos a correr. E deixáchelo ali. Repetiu confirmando a versión. Sí, a verdade é que nin do cacharro nos lembramos. Bego aínda mantivo o tipo, pero estaba cagada. De calquera xeito, e aínda que a famosa cámara oculta non viu a luz, é mellor que nos acusen de entrar nunha casa que de entrar nunha casa e roubar. Un xarrón de Sargadelos custa abondo para darme un desgusto, xustifiquei. Muller, sí, pero deixalo ali, insistía. Para vos foi fácil, nin vos coñecían, nin se van lembrar de vos. Nin vos van relacionar co piso, nin co que desapareza do piso, pero nas dúas entramos, sabes? Rosmei cansa de tanta insistencia. Que sí, que o entendo, só que me chama a atención, como estabas tan preocupada de que non caera nas mans dun experto, dixo con retranca. Que sí, hostia, fixeno mal, perdoa a miña inexperiencia, foi a miña primeira vez. Berrei facendo un drama. Lois riu e parou de insistir. Rematamos a consumición e collemos polo noso lado. Notara un pouco tenso, pero seguía metendo a pinta detrás no grande, polo que non lle tiven en conta. Aínda que eu pensara que a súa foi a parte máis fácil, e sigo crendo que o foi, tamén tivera implicación, e de todas maneiras, a cámara oculta seguíame preocupando.